con máis retraso do inicialmente previsto debido ás numerosas trabas administrativas derivadas do proceso de licitación da obra. A adxudicación dos traballos de rehabilitación do Pazo de Goiáns podería realizarse xa a finais deste mes de abril. Dúas empresas son as que optan a facerse con esta actuación, cun investimento de preto d'1 millón de euros. En teoría, debería de estar licitadas a finales deste mes de abril. Só depende de, de que estas dúas empresas presenten as deficiencias que se detectaron na presentación de documentación, que eran as diferencias que habían entre o que habían escrito na plataforma informática e o que había no papel, non? A ver se chega en este sentido a unha definición clara deste tema, porque non sabemos evidentemente se que importa máis a plataforma que o papel, que onde se detectaron certas eivas nas dúas empresas. O proxecto de rehabilitación do Pazo, declarado ben de interese cultural, incluirá a reforma da vivenda principal e da torre, aínda que o Concello agarda poder incluir tamén a capela. Temos tamén o proxecto de rehabilitación da capela que está adosado ao Pazo de Goiáns, que hemos presentado ao Ministerio de Fomento para ver se acabamos financiación de un 5%, non sabemos absolutamente nada, non temos financiación, pero vamos a intentar facelo tamén con cargo a fondos do Concello en algún plan complementario ca Diputación, así para dar outra saída, porque vemos que as administracións moi altas non acaban de ver a realidade, non? Para poder levar a cabo esta importante actuación, o Concello decidiu recorrer a un préstamo de interese cero a través do Fondo de Cooperación do Instituto Galego da Vivenda e do Solo, para o financiamento precisamente deste tipo de obras de rehabilitación e conservación do patrimonio naqueles municipios de menos de 50.000 habitantes.